vai sobre a migración dos galegos en general, bueno, da migración en general. Tirábamos un pouco da migración dos ponteses a Cuba e dos galegos a Cuba. Entón quería representar un pouco o que é a migración e as condicións na que iban para lá con esa botella aí no mar, vamos, que se iban cunha mão diante e con outra detrás. O así a gran escala é o primeiro. Entón tirei un pouco por inercia e tamén falei con algúns compañeiros que me deran así algún tipo de consello, pero pouco máis.